Moi bo día, querida xantiña de polo mundo adiante. Hoxe, este árbol que teño aquí detrás, tan maravilloso, chámase pexegueiro. E casi non ten nada que ver cos conocidos melocotóns. Cada vez que o enseño, porque estou moi orgullosa dele, é como se fora a jojolla da miña horta, unha delas, pois a xente pensa que son melocotóns. Non son melocotóns. Eu se quero vos falar del, porque aparte ten unha historia misteriosa, mística e do alén. Tamén vos quero falar da variedade en sí. Así que ide pasando hasta a miña horta, que hoxe vámonos a poñer místicos. Ven, má, ven. A ver, miña filla, contame. E ven pa aquí. A ver, Mira, como é o conto? mira po teléfono, Sí, Para que cheves a miro. guapa. Mira, Sí. para vos contar a parte misteriosa, necesitaba unha prueba. Non lle avisei nin nada, é verdad, que non sabes o que ves. Eu non sei. Vin traballar a arrancar ervas. Ven traballar, pero agora... Pero isto ainda non o apañín, están aquí no chão un puñado deles. Bueno, a parte misteriosa sería esta, mira. Eu vou abrir este pexejo, fermosísimo. Que bonito. E voulle dicir a miña nai, toma, como un cachín. Ai, non, ten pelos. Non. Prova un cachiño. Non, Prova un cachiño. Prova un cachiño. non, que me rezas. Quero comer-te, miña filha. Eu sí. Eu non son capaz, Si, se és tornadinho, pero como miña filha que te aproveite. Dá-te outro. Pero quero que expliques Outro do árbol. por que non eres capaz a comelo ti así con isto. Ai, porque me fai... Dame Grima. frío. Eso. Grima e frío. Sí. Bueno. É que non son capaz. Tornadinhos, sí, Ai, pero están guai, están chus. Dá-te outro, miña filha, come. Mira, colhe o ti, que será o mellor que colhes. Un calquera. Ves? Vou volo enseñar como é por Que dentro. bonito. Bueno, tens uns árboles que te cajas. Toma, prova un cachiño. Isto que lle pasa a miña nai, pasa lle moitísima xente. Eu non son capaz, Ten Teños que unha... lavar ainda para estonar tamén, Leválos mollados. Primeiro tenos que lavar, porque teñen unha piel moi rústica, moi chea de peliños, e tenos que lavar para depois estonar, para depois poder comer. Mollados. Isto que lle pasa a miña nai, pasa lle moitísima xente. A moita. E temos unha parte científica que o explica, e temos outra parte misteriosa para vos contar un conto. A ver, E este vídeo é para vos contar ese A conto. ver, miña filla. Conta o conto. Bueno, acaba de comer. Que ben que che apropiñou, que ben. Tanto o pexejo como o melocotón son como da mesma rama, veñen do Prunus persica. Solo que o pexejo está adaptado á nosa climatología, por eso se dá solo en Galicia. Aparte de que o pexejo non está modificado genéticamente para ser máis redondo, máis dulce, máis brillante, máis perfecto como está o melocotón. E o pexejo ten sempre un toque ácido, como a terra que o criou, porque a terra na que vivimos é unha terra ácida moi rica en materia orgánica, e o que fai que as características do pexejo sexan únicas, porque a nosa terra faino así. Temos unha terra rústica, bruta e ácida, e así é o pexejo. Rústico, bruto e ácido, porque ten unha piel exageradamente chea de eses peliños, que se chaman tricomas, que son os peliños. Non vos podedes imaginar o olor que teñen os pexejos en comparación cos melocotóns así dos pexejos, extraordinario. É unha cousa parecida aos repinaldos. Repinaldos é un tipo de masán que tamén solo se dá aquí, pero polas características que ten o noso chan é porque non está modificada genéticamente e a mantuvemos así durante anos e anos e anos e anos. Hai distintas variedades de pexejos. Hai uns pexejos que, digamos, aquí chamamos os que non dan a cuña. Non dan a cuña quere dicir que non eres capaz a abrilo porque ten a carne pegada á cuña. Despois hai pexejos de dar a cuña, que non sei como se deu noutros lados, pero aquí dice de dar a cuña, que é un
é este. E este tipo é pexego rojo, o sea, pexego sangrento, chámase, porque ten a parte de dentro roja e por afora tamén é como verde e rojiño. Pero hai outro tipo de pexegos que dan a cuña que son totalmente verdes, o sea, verde clariño, tanto por dentro como por fora, a súa carne, a súa piel e incluso a súa cuña. Esta é unha pepita, os pexegos teñen unha sola pepita como teñen tamén os melocotóns. E a dos pexegos é como un pouco máis castaña. A dos pexegos blancos, quero dicir, chámaselle pexego blanco, pero é de color verde clariño. E o pexego rojo ten a cuña tamén como un pouquiño tornando a rojo. Estes peliños tricomas que rodean os pexegos digamos que ten moitísimos máis e moito máis grandes do que o teñen os melocotóns. Por iso hai moitísima xente que é incapaz de comer un pexego sin mollalo antes ou sin estonalo. Estes peliños, estes tricomas, sírvenlle ao pexegueiro, ao pexego en particular, á fruta, de protección solar, de protección contra insectos e incluso de protección das inclemencias tamén do tempo. É unha defensa natural que ten a fruta. O que pasa que no caso dos pexegos que non están modificados genéticamente, son moito máis brutos, o sea, esta piel casi fai ruído, o sea, é casi como un velcro. Hai moita xente que rechaza esa sensación. Eu non. Sempre está cargadiño, pero cargadiño de fruta. É un frutal que non medra moito, aínda que non o podes por arriba. É un tipo de frutal que non sole alcanzar máis dos, non sei, 3 metros. 4 como moitísimo, pero aínda que o deixes aí, é un árbol moi longevo, porque pode durar, non sei, pero eu penso que máis de 50 anos aí plantadiño. Normalmente, carga moitísimo, é un árbol que está moi adaptado ao noso clima, ás inclemencias do tempo, á temperatura do inverno, á humedad que temos aquí en Galicia, aparte de que está moi aclimatado aos suelos fértiles, pero moi ácidos que temos aquí en Galicia, e máis na zona da costa, non? Cerca do mar. Co cal é un árbol que é moito máis fácil de coidar que o melocotón típico. Outra peculiaridade que fai únicos aos pexegos que non teñen os melocotóns é que os pexegos teñen unha forma, digamos, con un pico así que non son estéticamente redondos perfectos como o que buscamos, o que buscaron modificando genéticamente o que conocemos como melocotón. O pexego ten máis ben así unha forma rara ovalada, moi marcada aquí, nesta zona que é o que o divide á mitad, e con este pico, este peteiriño tamén bastante pronunciado. É moi produtivo, e suele levar casi todo o fruto arriba, e non suele coller bichos porque xa vos digo que os tricomas, os peliños, son tan brutos que os insectos, digamos, que non lle é moi cómodo vir a comer aquí. É unha fruta que se pode facer en mermelada ou tamén envasar con almíbar, como se fora o melocotón, pero tendo en conta que este tipo de fruta ten unha acidez que o caracteriza como a terra que a criou, e vai a ser ácida, o sea, vai a ter un toque ácido como a súa terra. Normalmente os pexegos non se collen do árbol. Non é que haxa unha lei escrita, pero non teño dúda ninguna porque sempre se fixo así. Neste tempo van madurando paulatinamente, non é un árbol que lle madure todo o fruto á vez, porque vai logrando os frutos como pouquiño a pouco, non fai como o melocotón normal, non? Que buscamos que estean todos maduros ao mesmo tempo así. Isto non fai igual. Podes ter no mesmo árbol frutos aínda que están sin curtir, que están verdes como a crollos, que se di así aquí, e outros que están tan maduriños que xa os hai que coller. Pero xa o árbol os selecciona e instintivamente e mágicamente vai tirando ao chan cada día a fruta que está madura. Entón, normalmente, cada un pode facer o que lle dé a gana, pero normalmente os pexegos cóllense cando caen ao chan. Empezan a caer
pois a mediados de agosto e botan caendo pois hasta finales ben de setiembre. Podeche chegar algún incluso a outubro, pero é raro, o sea, bota o árbol tirando pexejos maduros un mes e medio ou así, ou 2 meses, depende como lle veña o tempo. O que está claro que os que caen ao chan son os maduros. Eu estou segurísima de que un árbol deste tipo, plantado na zona sur de España, onde o terreno é incluso máis alcalino, que non vai a ser a mesma variedade, aínda que queiramos leválo para ali con todos os cuidados, porque a terra non vai a ser a mesma e o clima non vai a ser o mismo. É como intentar plantar, non sei, fabas de Lourensá en outro lado. As características da fava precisamente fana particular polo sitio no que está plantada. E os pexejos pasalle o mismo, necesitan a terra que o enxendrou desde que foi fruta, porque se acerca moito a fruta prehistórica e non está apenas modificada. Eu penso que estes son fillos de fillos de fillos do primeiro pexejo. A parte científica de por que hai tanta xente que non é capaz de comer os pexejos sin estonar é porque os pelillos, estes que ten, os tricomas, poden ter proteínas alérgenas que lle poden dar alergia a persoas que son sensibles ou alérgicas a esta proteína. E aínda sin ser especificamente unha persona alérgica, persoas que a piel ao millor moi sensible podelle provocar irritación ou incluso un pouquiño de urticaria. Esa é a parte científica, pero agora vou-vos a contar a historia, a leyenda, de por que os pexejos de Galicia son tan agrios, son tan brutos, e porque non todo o mundo é capaz de comelos ca piel. Conta a leyenda que fai moitos anos na nosa terra, os nosos ancestros que estaban enterrados baixo terra, tiñan a necesidade, tiñanse que comunicar co mundo dos vivos. O que pasa que non se poñían de acordo en escoller a persona axeitada que fixera de comunicador entre o mundo dos vivos e o mundo dos mortos. Ao final, decidiron crear un árbol frutal, unha planta, un pexejeiro, cos frutos máis amargos e máis brutos e máis rudos que vos podades imaginar. A xente, cando empezou a ver os frutos, quería comer, porque eran moi apetecibles, pero era imposible poñerlle o dente. Eran demasiado ácidos, demasiado amargos, e eran cunha aspereza por fora que nadie podía soportar. E así pasaron miles e miles de anos sin que ninguén comese o fruto do pexejeiro, os pexejos, hasta que un día a meija do lugar douselle por pensar: pero por que non comemos esa fruta? Entón ela colleu unha fruta, abreuna e dixo: co bonita que é e co apetecible que está, por que non se come? E probouna, e veu que era capaz a comela e que non tiña problema ningún. Entón foi dicir á xente da aldea: debeu de cambiar algo no pexejeiro, porque eu comino e son capaz a comelo. Entón a xente botouse ao pexejeiro a coller cada súa fruta, pero ninguén foi capaz a meterlle o dente. Seguíalle sendo demasiado ácida, demasiado agria e, sobre todo, demasiado rústica e bruta pola parte de fora. Solo a meija era capaz a comer a fruta, porque solo a meija fora a escollida polos ancestros que vivían baixo terra en morte para ser a transmisora entre o mundo dos vivos e o mundo dos mortos. A xente non entendía por que só a meija podía comer ese fruto, pero co paso dos días douse de conta de que canta máis fruta comía, máis transmisión sentía ca xente do alén, cos mortos que estaban alá. Empezou a escoitar a xente, empezou a escoitar peticións que lle pasaba aos familiares, misas que quedaran pendientes sin dar, marcos que se moveran sin ter por qué, problemas de herencias que se levaran á tumba. Cando se deron de conta de que só unhas poucas persoas eran as escollidas de poder comer os pexejos para poder falar cos mortos, moita xente probou a vir a comelos. Pero aínda hoxe en día
os que somos os escollidos de poder coller un pexejo do árbol e poder comelo. Si vos preguntades se podo falar cos mortos, espero que non. Espero que ningún día que eles estean alá e nós aquí durante moito tempo. Non teño presa ninguna en volver. Quero dicir, en ir. Nin en escoitalos, Non teño interés ningún. Se lle quedou algo por dicir, que o deixaran por escrito. E ti, podes comer o pexejo sin estonalo? Vémonos nos aquelarres. Por suposto que isto é só unha leyenda, pero gustaríame contar con vos para partillala por aí. Se non a conocíades, xa tendes un conto para lle contar aos vosos netiños hoxe á noite. Encantaríame saber se conocedes algunha historia máis ou algunha leyenda sobre os pexejos auténticos da nosa Galicia, como lle chamades vos, ou se hai outras variedades que o mellor eu non conozo. E por hoxe nada máis. Como vos digo sempre, coidadevos, portadevos ben, contade contos e sede felices. Hasta a próxima historia.